Hola María, Hola Marina. tes entre as mans un libro moi peculiar. Pois si hoxe falamos de mulleres. Falamos de mulleres, pero de mulleres porque o libro vai de mulleres ou Vamos a porque o explicar. fan as mulleres? Realmente o libro fala de homes e de mulleres, pero bueno. O título é As nosas letras de muller a muller, de María Eiras. Un percorrido pola historia do Día das Letras Galegas. Entran todos os Entón, as nosas personaxes. letras de muller a muller é porque o primeiro ano que se lle dedicou ás letras galegas, alguén, o primeiro o ano que se conmemorou, foi unha muller que foi a Rosalía de Castro. E este ano, Outra o muller. último que se fixo de momento, é outra muller, que é María Victoria Bueno, Moreno. Entón, por iso pon vamos as a ver nosas letras de muller a muller. o 2018. Si, o 2018, o último que se conmemorou, é o que digo, Porque claro, o si último vamos ao que... 19. Non, o último que se conmemorou de momento, ainda non chegou o Día das Letras. De momento, María Claro, Victoria aínda non Moreno. chegamos a maio, Entón, tes claro. razón. Entón, María Eiras, que bueno, é licenciada en psicoloxía, pero é graduada tamén en Belas Artes, que ao final é o que se dedica. Leva un espazo creativo, unha escola de espazo creativo. E entón, alá polo mes de maio, foi cando empezou a xurdir este proxecto. Era pois arredor das letras galegas, pero este ano foi, ou, bueno, o ano pasado, digo, realmente foi moi moi movido, digamos, arredor das mulleres, Ah, sabes, bueno, dos movementos, claro, sí, a entón aí partir do empezou o xerme, non? E en maio dixo, bueno, pois entre as letras galegas, 2018 conmemórase con unha muller, andivolle dando aí voltas e como o seu é o dibuxo, pois empezou a facer dibuxos de mulleres. Comezou facendo de mulleres que lle interesaban a ela, mulleres importantes galegas ou que sobresaliron por algo, e co rollo de que estábamos en maio, pois dixo, letras galegas, vou facer algo máis. Pero como precisamente ese xerme foi por ser mulleres, o que fixo foi as catro únicas mulleres as que se dedican ás letras galegas, pois aparte do seu, que é a A ilustración, dirección, sí. fixo un textiño que realmente os textos os fixo Ánxela Lema París e puxo un poema, algo da súa obra, neste caso un poema que é de Rosalía, que para ela lle resultou especialmente Que tiene atractivo ou significado que lle gustou por algo por alguna especial, non? razón. Entón, o resto únicamente levan Un cinco ou pouco de homes levan biografía o algo un de dibuxo, a ilustración e cinco ou seis liñas, líneas. non? De as mulleres levan máis. Levan un Os digo pouquiño que me máis. parece interesante e, bueno, unha edición moi bonita, porque, a máis, os dibuxos están feitos a Son. bolígrafo e logo teñe unos ela mesma, como facía, foi gracia porque pon na introdución, como facía Leonardo da Vinci. A A través da... técnica Sí, a de. técnica... teño que lelo, porque eu Sí, aí sí sí, que sí, sí, xa sí. dunha árbore... A ver como é. A ver se o dou localizado. Están elaborados de maneira... Eso. Están realizados con bolígrafo e terminados cunha mancha de tinta elaborada por min mesma de maneira artesanal a partir de bugallos de carballo da mesma forma que Leonardo facía no Renacemento, que son estas cores Estos, así os cores que ten testadas. todos os dibuxos. Bueno, pois voxe dicir algo máis. Podemos dicir que é de muller a muller e tamén homes vistos por muller. Por mulleres. Vistos por muller. Pois, nada, se queremos acercarnos a todos os homenaxeados polo Día das Letras Galegas e ademais dunha forma diferente. Pois saben, de muller a muller e de María Eiras, dibuxos de María Eiras. Unha edición diferente. É moi Moi fermosa, atractiva, sí. Moi atractiva.